A partir do 10 de xaneiro, os pesqueiros de entre 12 e 15 metros deberán avisar con antelación de 2 horas e media antes de entrar en porto e pesar cada especie capturada. O sector alerta de que estas normas poden ser imposibles de cumplir. O Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación anunciou unha modificación na normativa europea de control da flota pesqueira. A partir do 10 de xaneiro, os barcos de entre 12 e 15 metros deberán notificar a súa entrada en porto con 2 horas e media de antelación, en lugar das 4 previstas inicialmente. A medida busca adaptar a norma á realidade da flota española, que en moitos casos faena a menos de 4 horas dos seus muelles. Ademais, estes barcos estarán obrigados a pesar e rexistrar cada especie capturada antes de atracar, un proceso que os profesionais consideran complicado. Bueno, non creo que vayamos a empezar ben, a verdade é dita, porque xa empezamos mal co tema das cuotas, empezamos mal cos problemas burocráticos que estamos tendo co tema do regulamento do control, xa levamos tempo, anos xa con este tema do regulamento do control, dixemos que iba a ser imposible, e si vai a ser imposible acatar as normas que nos queren impoñer, e que están escritas, están impostas, como por exemplo facer a previa de 4 horas, que antes de 4 horas ahora o goberno dinos que van a ser 2 horas e media, pero non é normal que nos poñan 2 horas e media cando estamos a 15 minutos de puerto, non? Que vamos a facer? Esperar en fora 2 horas e media antes de entrar en puerto? O patrón maior alerta de que o novo sistema obrigará aos mariñeiros a converterse en xestores administrativos, pesando e rexistrando cada especie capturada. O tema dos pesajes, que vai a ser antes eran hasta 50 kilos, pois había un porcentaje, agora hai que pesar peixe a peixe, especie a especie, e mandar, antes de entrar en puerto, os kilos de cada especie que tomas. Non é o mismo andar a un oficio que podes tomar unha especie sola, que como andan artes menores, que andan, por exemplo, un barco das Betas, un barco dos Miños, que toma 40 ou 50 especies no día diferentes. Toma toda a clase de especies. E hai que pesarlas todas diferente e sin equivocarte nin 100 gramos. O sector considera que a nova normativa é totalmente inviável. Porque isto é de risa, isto é un cachondeo que nos queren exterminar, e non a máis. E o que pretenden é exterminarnos, aburrirnos con tanta burocracia, con tantas cousas inútiles, porque se son útiles, que veñan eles e que fagan eles, que nos demostren que son eles capaces de facer eso. Pesar todas as especies no mar con balance, que sea exacto a báscula no mar, unha embarcación pequena. E despois, xa non digamos que teñamos que atender a marcar todo eso, a pesar todo eso, e vir andando para a terra. Eso é inviable totalmente. Aseguran que poderían incrementarse as sancións e multas sen mellorar a eficiencia do control pesqueiro. Isto está feito para acabar con nós, está a xente loca polo muelle pedindo que se abran os desguaces dunha vez para acabar con todo, abandonar todo, porque isto é inviable. Viñamos protestando polo regulamento do control. Eu personalmente fun a Bruselas e se lle dou un dossier ao comisario de pesca, se lle dou a todos un dossier como se traballaba, como non se traballaba arte por arte, que se explicou 20.000 veces, en cambio seguimos ca mesma rutina. Isto que nos vai a facer a nós é enchernos de sancións, de multas a todos, sin facermos nada, é ser incapaz de incumplir a normativa europea que nos están impoñendo. Mentras o 10 de xaneiro se chega, a flota galega prepárase para unha adaptación complexa ás novas regras, mentres alertan das dificultades que implican para pequenos pesqueiros e a súa actividade diaria.